El Festival de Cine Internacional de Ourense recibió este año la primera película filipina en sus 20 ediciones. Se trata de Bambanti, dirigida por el nuevo director Zic Dulay, que además tuvo la suerte de ser seleccionada para la competición oficial. El director, que viajó por primera vez a Europa, agradeció la invitación del Festival de Cine por haberle dado la oportunidad de estar aquí. El propio Dulay contó que la palabra Bambanti significa espantapájaros en su país y decidió utilizarla como metáfora del papel que juegan las madres en defensa de sus hijos. Él usa este título porque quere usalo como unha metáfora para falar das nais. Aínda que os espantallos son usados para espantar aos animais, realmente eles usano dunha maneira positiva porque é algo para protexer pois os seus cultivos. Entón, por iso el pensa que está moi relacionado coas nais porque queren facer todo para protexer aos seus fillos. En concreto, Bambanti fala dunha nai que é lavandeira e que un día, cando vai ao traballo, a traballar a unha casa como lavandeira, leva os seus fillos e cando están ali desaparece un reloxo de ouro. E ao principio todo o mundo acusa ao popó e o seu fillo de ter roubado este reloxo. El director de la película también habló sobre el rodaje realizado en su pueblo natal. Bambanti is a personal story of mine. Most of the scenes... Bambanti é realmente unha historia persoal que se basea na súa experiencia cando el era pequeno, pero esta vez queríase centrar na historia, na experiencia da súa nai, de como se sentiu cando acusaron ao seu fillo. Entón, aínda que el vive en Manila, a produción tivo lugar na provincia na que está rodada e da que el é originario. Foron ali e, de feito, foron 12 horas de viaxe en bus, porque está moi lonxe, pero a rodaxe realmente non foi nada dura porque coñece case todas as persoas que viven nesa zona e ademais contaron con apoio do goberno. En cuanto al cine filipino, el director de Bambanti afirmó que cuentan con ayudas oficiales, así como la posibilidad de participar en festivales internacionales. En su caso, indicó que hoy mismo está en Ourense y mañana viajan antes, también para participar en otro certamen.